7.170 votos máis pro Partido Socialista e 7.308 menos pro Partido Popular respecto dos comicios de 2016. Estas poderían ser as dúas cifras que mellor resumen a xornada electoral de onte na comarca do Salnés. O igual que no resto do Estado, a cidadanía mobilizouse, superando o 70% de participación en case todos os concellos alinienses. En Vilagarcía, O Grove e a Illa, concellos que xa gobernan os socialistas, o crecemento da formación foi máis importante. Na capital comarcal, o PSOE acadou os 7.500 votantes, moi lonxe dun Partido Popular que superou lixeramente os 5.100. Destacan as fortes entradas de Ciudadanos, que sumou 2.734 apoios, e Vox, con 1.129. No municipio Meco destaca a caída do Partido Popular, que quedou incluso como terceira forza ao verse sobrepasado por En Común Unidas Podemos. Mentres na Illa os socialistas chegaron a duplicar os resultados do PP, con En Común Unidas Podemos como terceiro partido máis votado. Sanxenxo, Cambados, Vilanova, Meis e Meaño son os concellos nos que o Partido Popular conseguiu manterse como primeira forza, a pesares de que en todos eles a perda de votos para a formación conservadora foi moi importante. En todos os casos, o Partido Socialista posicionouse como segunda forza, seguido por Podemos.